Proposta de Alcaldía. O Concello de Negreira precisa da modernización da ordenanza reguladora dos prezos públicos correspondentes ás actividades englobadas dentro do programa Concilia, co fin de contribuir de forma adecuada ao sostemento do custo destas actividades. Polo tanto, propónse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar a ordenanza reguladora do prezo público pola prestación do servicio do programa Negreira, Concilia, Madrugadores e Merendas, Concilia Entroido, Concilia Semana Santa, Liberverán, Campamento Urbano Respira e Concilia Nadar. E segundo, publicar este acordo no Boletín Oficial da Provincia da Coruña para o seu xeral coñecemento. Bueno, en primeiro lugar, alegrámonos de que se quixeran eco das nosas sugerencias ou peticións durante moito tempo, xa na legislatura anterior, de que este tipo de servicio de conciliación se ampliase aos períodos que eran determinadas clases en xuño antes do comezo das clases en setembro. E incluso tamén a ampliación do horario que se refire a, sobre todo, o Respira e os outros que son de temas vacacionais, que de 8 ahora é de 8 a 3 e antes era de 8 a media a 2 e media. Pois, no outro orden de cousas, dice o artículo, como dice o estudio económico financeiro do precio público pola prestación deste servizo, o artículo 44 da Lei de Facendas Locais, dice que o importe dos precios públicos deberá cubrir como mínimo o coste do servicio prestado ou da actividade realizada. O primeiro punto e o segundo dice: cando existan razones sociais, benéficas, culturais ou de interés público que así o aconsellen, a entidade poderá fijar precios públicos por debaixo do límite previsto no apartado anterior. En estes casos, deberán consignarse nos presupuestos da entidade as dotacións oportunas para a cobertura das diferencias resultantes se a houbera. É certo que, tal como se ve na previsión de gastos, o que está previsto que coste este servicio é de 186.000 euros e o que se vai a ingresar as cuotas son 151.320. Por certo, aquí hai un erro no que se refire ás merendas, que se pon de 4 e media a 6 e media e é a 7 e media, aunque sí que logo está ben reflejado no que son as 3 horas. Tendo en conta isto, o que decimos, este servicio é un servicio de conciliación, servicio básico, esencial. Non é o mismo que unha familia decida que os seus fillos vayan a unha clase de natación ou que vayan a unha clase de patinaxe. Un servicio que é necesario en nós, como mulleres, que asumimos e seguimos asumindo a maior parte do proceso de educación dos nosos fillos. É dicir, hai que deixar de traballar porque non hai conciliación e non quero que deixa de facer. Non entendemos esta subida de máis de un 50% no servicio. Creemos que debería ser un pouco máis axustada porque é necesario e esencial, repito. Non é irse a unha actividade ou a outra. Despois, existen unha serie de cousas que non entendemos tampouco porque os servicios que son en horario lectivo, tanto madrugadores como Concilia, teñen un precio máis alto que o resto dos servicios. Cal é o motivo? O sea, é 1,20 € por hora e o resto dos servicios é de 1 euro. Concretamente madrugadores é porque aí contemplamos tamén o almozo. E se non almorzan? É que non se contempla eso. Vai todo incluído. O sea, ten que pagar igual o almorzo ainda que non almorzo. Digamos que o servicio que se preste é completo, servicio completo, para non andar igual que o tema dos días soltos ni nada deso, que técnicamente foi o que... E o de merenda tamén, porque aquí ponse perfectamente, aquí feito ponse que se pode levar a merenda e que correrá a cargo da... En merendas. Claro, pero tamén é claro, pero que non vas a facer un precio distinto para o que leve para un menos e para outros, porque iso é... Vamos a ver, como non? Si ti almorzas, terás un precio, e se non almorzas, terás outro. E se ti merendas, terás un precio, e se non merendas, terás outro. Na guardería ou na escola infantil, si comes, tes un precio, e se non comes, tes outro. Pero si comes sería moito máis caro o precio, ademais, os servicios sería máis caro incluso. E aquí non se te está cobrando máis. Pois, exactamente. Eu creo que esa generalidade de poñer un 20 para todo o mundo,
almorce, non almorce. Que, por certo, creo que eso tampouco queda moi ben recollido. Non é de almorzo, non é almorzo. Estamos dicindo que vai todo incluído dentro dese precio. Vai todo incluído. É dicir, con respecto ao anterior, non se fije na anterior. Na anterior, digamos que se saca eso e que o servicio que se incluye é todo dentro dese precio. Todo. Con almorzo. Vale. Exactamente. Estamos dicindo bien. Estou dicindo que incluíse no precio todo. É dicir, o que colle o servicio, colle con todo. Pero usted parece normal eso. Bueno, veamos. O sea, o equipo de goberno parece normal que se lle non cobre... veña do equipo de goberno. Aquí, neste caso, esta ordenanza foi feita e consensuada con un departamento técnico, neste caso, que aportan, evidentemente, unhas ideas de como se pode levar a cabo da mellor maneira posible o funcionamento dese servicio. Cal é un convite de poñer con almorzo un precio e sin almorzo outro? Cal é? Pregunto. Cal é un convite? Unha das explicacións de que é un precio diferente merendas e madrugadores con respecto a outros servicios de conciliación, usted sabe que o horario que teñen que cubrir os traballadores dunha empresa é de 7:30 a 9:30, por outra parte, de 4:30 a 7:30. Usted sabe que non é un horario común. E usted sabe que... Non é un horario común? Usted se supón unha empresa contratar a un traballador de 7:30 a 9:30, como yo non pode compaginar sempre con outro traballo. que cumpla o seu horario, si, non pode traballar de 7:30 da mañá a 8:30 da tarde. De 7:30 da mañá traballa moita xente, moita, e a 7 antes. Non falamos. Pero non estamos falando que empecen a 7:30, estamos falando de que teñen que cubrir un servicio mellor. Imaginemos que sea a mesma empresa de madrugadores que a de merendas. Ten que cubrir un servicio de 7:30 a 9:30, despois non poden ao mellor compaginar con outro traballo e despois teñen que traballar de 4:30 a 6:30. Pois Pero ese era o problema da empresa, sí, Claro, pero a empresa cobra. Claro, pero isto, é dicir, a ordenanza está feita en base a uns orzamentos de empresas, vale? Lógicamente, por eso hai esa diferencia de precio tamén. Bueno, pero non era o que a quedar que era un precio único e que daba igual que a morfaz, pois agora estamos falando de que, según os orzamentos... Estamos falando dunha das razóns. Usted acaba de ler un artículo que di que un servicio dunha administración pública non pode ser perjudicial para a economía desa administración pública. Non pode ser superior ni inferior. Nos estamos adaptando a un precio público. Non di eso aquí. Poden ver outra vez. Pero non di eso. De feito, no estudio económico, o interventor, que supoño que sería o que fixera así, Francisco, dice: el importe de los precios públicos deberá cubrir como mínimo el coste del servicio prestado de la actividad realizada. Vale, Es su punto primero. Non necesita porque o segundo é o que atinxe a este tema. O segundo é o que atinxe este tema. Cando existan razones sociales benéficas, culturales o de interés público que así lo aconsejen, la entidad podrá fijar precios públicos por debajo del límite previsto en el apartado anterior. Dice el señor interventor, porén, neste caso dase que existen razóns sociais para a fixación dos precios por debaixo do límite, que é o que se está fijando. Xa o dicen tamén. Xa está. Xa está? Sí. Vale, vamos a ver. Entón, vai por debaixo do límite, pero non tan debaixo do límite que alivia as familias. O sea, exactamente. pagamos as familias por debaixo do límite, se non lle vai a salir rentable. É todo equipo demográfico. Vamos a ver, porque se trata de equilibrar. Volvemos ao de sempre. A Xunta de Galicia, como medida de conciliación, puxo gratuitas as guarderías. Bueno, sí, guarderías gratuitas. Para os pais. Sí, Para os pais, non para o concello. Para o concello non. Para os pais. Para os pais. Pero para os pais. É que isto tamén é para os pais. Non é para o concello, é para os pais. Pero non estamos É para conciliar os pais, non para que concilie o concello. E a Xunta tamén paga as comidas. É un servicio de apoio. É un servicio de apoio. A conciliación. No, pero antes pagábase na escola infantil ou non se pagaba? Porque eu cando me veía o meu fillo pagaba, Pagábase algo, claro, sí. Algo eu pagaba. Vale, algo eu pagaba. Vale. Pero, escoite, os servicios de conciliación, primeiro, unha administración pública non ten a obrigación de prestar servicios de conciliación. Vale? Entonces, este servicio é un servicio de apoio ás familias. De apoio ás familias. Para neste caso, Se chama conciliación, Negreira Concilia, por eso agora. Pero é un servicio de apoio. Xa. É un servicio de apoio ás familias. Xa. Nós, lógicamente, está aí o señor interventor, facendo números ca propostas, neste caso, do departamento oportuno, con presupostos, orzamentos de distintas empresas, fais un cálculo estimado, pois, para equilibrar, neste caso, ainda así, evidentemente, acabo de decir vostede, hai un, bueno, pois,
Que máis quere que fagamos, entonces? Que o Pues puñamos que a mí grandes? pareceme, a noso grupo parece Bien, que a perfecto. suba é excesiva, Vale, pode pues está, parecernos. xa está, sí, Vale, por suposto. pode parecernos que non pensamos normal que os servicios que son en días lectivos, que son máis necesarios incluso que o mellor en días non lectivos, porque no verán os rapaces teñen máis facilidades para ir a casa duns avós ou duns tíos ou do que tal, e non en días lectivos. Parecenos raro que sea máis caro que cando non é lectivo. Porque o servicio costa máis, moito máis. Pero por que costa máis? Porque hai almorzos. E se non almorzas, señor alcalde, non. Estou dicindo que son os números que nos barallamos con presupostos de empresa e Pero con eu todo. podo dicir que parece Xa está. ilóxico. Que parece ilóxico que vostede... Non parece lógico. Nos facemos en base a algo. Os monitores que teñen que estar ali van a estar igual. Sí Se o ou sí. desayune ou non desayune. E vaya ou non vaya. Que vaya o neno Por que ou se le non cobra vaya. máis entonces? Por Porque que se le cobra máis, se le cobra todos igual. Non, señora, por que se lle cobra un 20 máis a ese servicio? Se os monitores de Concilia Nadal tamén van a cobrar o mismo, vai ao neno e non vai e cobrase €1. Por que se lle cobra máis en estes outros servicios? Vostede coñece o programa Madrugadores? Coñece como funciona? Eu non, pero mira, a miña compañera traballou nele. Vale, pois Traballou parece Pues mentira, porque pois logo pode saber perfectamente como funciona. Sí. A empresa ali, ahora mesmo, que neste caso estamos subindo o número de usuarios, pero ahora mesmo ten 7 monitores. Veñan ou non veñan. E iso, o concello, cóstele. Veñan ou non veñan os usuarios. Pero só lle costa neste servicio. Porque Só neste lle costa neste servicio. porque neste servicio solicítano desde un primeiro momento esas 70 familias, vale? Cousa que nosotros, primeiro tes por quincena, según a necesidade. E, lóxicamente, aí, nós cando contratamos a empresa, contrátase según a demanda que hai. E por eso, hasta ahora tiñamos problemas e tiñamos un tope en 70, fixado en 70, precisamente por eso. Por eso ahora, falo do campamento Respira, se incrementou a 100 o número de plazas. Que, lóxicamente, ainda falábamos o outro día, a hora de licitar este servicio, pois non sei como vamos facer, ou como vamos facer, non sei, porque licitar un servicio desta maneira é moi complexo e moi complicado, porque non pode ser un servicio a la carta. É dicir, a empresa que faga a súa oferta ten que facer en base a algo. O que non podemos, falamos o outro día aquí na Comisión Informativa, o que non podemos é permitir por días soltos, por exemplo, que veñan. E iso falámoslo cos técnicos ou cas técnicas do departamento de Xerxo. Eu non estou falando, Pero estamos falando da realidade do servicio e do custe que ten para o concello este servicio. Por eso se pon un 20. Vale, pois xa está. Ahora está, e usted ponse un 20, porque é un servicio que é máis caro que os outros servicios. Ten un custe máis caro o concello e o que se fai... máis caro o concello, non o pago, pero bueno, será. O señor interventor fixo tamén uns cálculos dos custes. Claro. Home, claro. Son máis días tamén que todo o curso escolar. E os concilia Antroida, os concilia Semana Santa son menos días, moitos menos días. Lóxicamente. Son 200 días. 200 Non días. é lógico. Bueno, vale, pues non é... La situación económica do mes que estamos ahora mismo é o que pode ir. Despois, hai unha serie de cousas aquí, por exemplo, cando se fala no artigo quinto, reducción na cota, reducción por causas sociais acreditado, equivalente a 100% do custo de servicios usados, reducción por irmáns, e logo dícese, as persoas usuarias dos servicios que durante o mesmo mes pagan uso de dous, madrugadores e merendas, terán unha bonificación do 25% no importe do segundo. Por exemplo, isto se refire solamente a madrugadores e merendas, ou si hai familias que teñen no verán campamento Concilia e Diverberán, non se fai. Madrugadores e Se merendas. van a Solamente Concilia, Está de acordo anterior se ordenado. van a Concilia, o campamento urbano non van a ir a Diverberán. Pero pode haber os fillos, pode ser Pero un fillo, neste caso é para pero pode ter un madrugadores e fillo que merendas. vaya a Concilia Respira e pode ter un fillo, por eso pregunto, pode pasar, non? O sea, aí non habría esa reducción. Por qué? Por que non habría esa reducción? Porque solamente para estes dous servicios e non para os demás. Aumentando Pero se ten dos entendo que é para fillos os- e necesita conciliar o campamento urbano é porque usted traballa. Se ten dos fillos, traballar para un máis para outro. Independientemente de eso, que cumplen los requisitos para entrar no Concilia, Respira, un
e o outro non o queira levar. Por as circunstancias que cesan. Pero non, entenda, poñen vostede unha circunstancia concreta. Podo poñer. Estamos Estamos falando de campamento urbano, conciliación, como motivos laborais. No, o de verán conciliación é pouco, Estamos falando de campamento Sí, urbano, pero isto- conciliación laboral, ou outra Sí. conciliación familiar. Vale. Esta Entonces, mesma polémica a tuvemos cando fixamos a anterior ordenanza, usted estaba presente Sí. e estaba totalmente Sí. de acuerdo. Agora xa non está. Bueno, pues sí, Vale, ahora pues non parece estou, ben. Cambiamos de opinión. porque, pues sí, non se pode. Sí, sí, sí. Porque claro, vostedes claro. cambian moitas veces, Pois a ver sí. se agora non se podemos demais. Quero dicir, pode se dar a circunstancia? E eu No, non se pode. Sí que se pode. No, sí que se pode. Se ten problemas de conciliación laboral, non ten problemas de conciliación familiar. Pode entrar no servicio de concilia, respira, un neno e o outro pode ir a de verán, pois porque sea máis pequeno e non necesite, non quera que madrugue tanto e ten o avó que pode quedar con un pero non pode quedar con Pois dos. será. Por exemplo, pode ser Pode ser, sí, pois sí. sí, pois xa está. Mira que lle busca. Vamos a ver, son servicios de conciliación. Serán porque son necesarios para conciliar. Parece que vostedes non foron pais. Pero se Ou non son pais, porque é un tribunal, un pai non con todos, quer dizer, se se dá a circunstancia de que participen en dous, pois bonifica os dous. Xa está. Quer dizer, non é tan difícil, non é unha cuestión de... É que non ten sentido de Mostramos caprichar. esta proposta, que digo, vamos a De ver. acordo, Sí, pero sí. vamos que A se proposta ti valorada- bonificas e axudas e que pretendes axudar ou aliviar a carga, se participan dos servicios de madrugadoras e concilia ou merendas, porque non aliviar outros dos servicios de conciliación, adaptando a facer ou todos ou non, se dá a circunstancias. Que pode participar en merendas e non concilia a Semana Santa, e pode participar en madrugadores e non concilia do verán, ou de verán, non, perdón, pero non concilia de Semana Santa ou de Navidad ou de... Sabe, é que se poden dar todas as circunstancias. Que vostedes non lo preveron. Recollelas todas Casuísticas. No, sí, Aí- é que, no, pero aquí non é tan difícil. Si No, en vez de claro, poñer non é este difícil, paréntesis de madrugadores e merendas, o sacan, xa está. Xa está. Non tens que ir a casuística ninguna. Solo hai que sacar madrugadores e merendas. Entonces sería o activo. As persoas usuarias dos servicios que durante o mesmo mes fagan uso de dous, terán unha bonificación de 25% de importe do segundo, sin decir madrugadores, merendas, concilia, o que sea. Simplemente sacando esas dúas actividades. Entonces, usted considera xusto facer nós facemos esta bonificación porque famos esforzo, ustedes o dixeron, Sí, económico, sí. as familias durante todo o ano, Sí. por razóns laborales. Entón, parece xusto que se paga esta bonificación a estas familias, pero tamén lle parece xusto que se paga unha bonificación a unha persoa que queira levar a conciliación familiar, porque queira, porque Sí, un sí, Ella non sí, necesita. sí, a que non le necesite, entonces facemos tamén a Bueno, pero bonificación. vamos a ver, ustedes viven na vida real. No, porque non viven na vida real é usted. Cantos rapaces van a concilia respira que non hai Sí. unha necesidade imperiosa de ello? Imperiosa, cantos? O meu servicio técnico é Pues o encargado de valorar a necesidade. Por eso. Todos falará usted co servicio técnico, No, pero mire, a ver se está eu non facendo teño máis que falar nada traballo. co servicio técnico, perdón. O que ten que falar é usted, non usted. Vamos. Por orden. Por eso, Non nos poñamos así que non é necesario. No, eu non estou poñendo. No, vamos. Estou contestando, que me está usted No, preguntando. perdone, pero non é necesario que vostede se poña así que está mirando, Ninguén teño que lle preguntar ao servicio técnico para nada, que para eso son vostedes os responsables, non o servicio técnico. Está poñendo en Os entredicho responsables vostede. Está. non estou poñendo en entredicho, estou dicindo o que creemos que non é xusto e que se pode modificar. Que vos, porque ustedes foron o que fixeron e que van a tal e que vai a ir así, perfecto. Pero que non vai como a nos gustaría, tamén. E teremos o dereito, pero que podemos ter o dereito, parece que non, Parece que non, porque temos que ir a falar co servicio técnico e temos que ir a falar con non sei que. Claro, porque está vostede dicindo que moitos dos que entran nese servicio Non dicen eso. Non ten dereito, sí, Non acaba de dicen decir. eso. Hombre, Non acabo de dicen decir. moitos. Non dicen moitos. Porque non dicen moitos. Vale? acabo de decir. E parece mentira que vostedes sean pais. Parece mentira. Porque non, o que non está na vida real son vostedes, Remato. Señor Blanco. Bueno, eu estou de acordo que a señora Carballo ten aí certa parte de razón, pero tamén é certo que cando faz unha ordenanza non miras caso por caso. Faz unha ordenanza o máis equitativa posible
pero non podes mirar caso por caso. Pero es que está mirando Porque caso por caso son eles, caso- os madrugadores Pero por exemplo, non son eu. vostede decía, se non almorza, porque lle cobran un 20? Vale, porque... Vale, hasta aí podía estar de acordo, todo de acordo. Os que nos Pero, planifiquen, non poden ir sin a ver, almorzar. deixadme acabar, que eu non dixo nada cando vos estaba falando. Bueno, senón estou eternizas. Vamos a ver. Que pasa? Eu tamén entendo que o meu neno hoxe vai almorzado da casa, non vou pagar. Mañán que almorce aí, pasado levo o almorzo da casa. Entonces, vamos a ver, as cousas sempre se poden mellorar e sempre se pode intentar que as familias paguen menos. Agora, tamén entendo que cando ti ofertas ese servicio e se é de conciliación e os pais ten que marchar para traballar, máis cómodo lle resulta que almorcen ali. Penso, é unha forma de... Depende. É a miña forma de pensar. Depende como sea teu fillo. Vale, sí. E depende se o rapaz lle gusta a comida ou... Claro, hai moitas circunstancias. Agora ben, que sí, que podría ser que se están os dous cursos, se están os dous nas dúas actividades, que podría ter 25% de cada unha. De acordo. Agora, tamén non se pode facer para cada persona unha ordenanza ad hoc, porque entonces non faz unha ordenanza. A ver. Entonces ti poslle aí unha oferta e eles que decidan, hoxe vou, hoxe non vou, hoxe vou este, mañá vou este, vou desayunado, vou sentado, vou merendado. Non estamos dicindo eso. É que... Estamos dicindo que estamos solo dicindo eso, que se debe entender. Vamos a ver, calquer lei ou ordenanza que se fai non cubro 100% das casuísticas. Por eso, despois hai alegacións, hai enmendas e hai demais. Ninguna lei ni ordenanza cubre eso. O outro día na comisión informativa, a súa compañeira puso un caso que iba a falar cos servicios jurídicos tamén sobre eso. Vale, está ben, pero facer unha lei ou unha ordenanza, incluso tendo razón, porque sí que ten razón, que certo punto sí que ten razón, pero facer unha lei ou unha ordenanza para todas as casuísticas é imposible. É imposible. Para o equipo de goberno é imposible. Para os técnicos é imposible para calquera. Señor García Balán? Eu penso que no do almorzo non nos referíamos a que hoxe vai almorzado a €1 e mañán non, €1,20. Eso habrá crecido ao principio. Usted sabe que hai nos que necesitan un almorzo especial. Non sei se contempla aquí na ordenanza que sí que lle dan ese almorzo especial. Porque hai nenos celíacos, hai nenos... Sí, eso está no Claro, entonces, se eu non me fío, porque aquí tal, entonces eu quero que o meu fillo vai almorzado da casa para evitar problemas. Entonces aí podría decir, mira, a mí o meu non lle deixa almorzo, entonces sería o máis normal que hai €1, porque non vai almorzar nunca. Eso é unha cousa que non é descabellada, porque agora últimamente, por desgracia, hai moitos nenos con... Pero eso é porque usted está tomando referencia anterior, non? Olvídese disso. É dicir, non a tome, está en na cabeza. No, eu non la tomo porque non la teño na cabeza, como usted non ten que sobrenar a cabeza, tampouco teño. No, pero o que me parece que é na casuística da ordenanza anterior. Pero que estamos limitando É nós un 20, mismos. é un 20 servicio. Pero só digo, estamos limitando nós mismos. É como limitar eso do segundo rapaz só para os servicios. Por que limitamos? Non é, limitamos só, non é necesario. Eu creo que non é necesario limitar. Porque ademais, seguramente, o Concello non lle vai repercutir en tanto. Como foi o da subida de impostos, non sei que, ao final os presupostos que foron 100.000 euros, dixo o interventor. E todo o que se subiu repercutiu 100.000 euros nos presupostos, ou sea, un canto, un porcento, 2%. Por iso hai que mirar cousas que sí que se repercuten en moitos cantos, e hostia, pois as leches, pois si isto non o podemos facer porque repercute moito, pero que vai repercutir en 1.000 euros. Non. Eso son cousas, olha, moi sinceras, que tampouco me parece un gasto excesivo ao que se gasta no Concello, parece ridículo. Pero penso non estamos, é normal que, se digo, é normal que non nos adaptemos a cada caso, non volve este loco, pero hai cousas que non fai falta limitar. Ese párrafo borrábase, xa non estaba limitado. Non? Eso estamos. Penso eu, que tampouco...
Eu só quería recordarme que o mellor non sabe, quer dizer, o servicio de madrugadores pagase por tramos horarios. Quer dizer, non é por pagarse vas almorzado, se vas a 7 de mañá antes o custe, ás 8 outro, ás 9 outro, ás 8 e media outro. Entón, se non queremos bonificar o aforro das familias levando o almozo, pois sácase da ordenanza, que poden levar os almozos alternativos. Non é, porque senón é un agravio para os que almorzan ali. Non sei se, ou para que os que van a almorzar. Porque van a almorzar. Se é un 20, se o equipo do goberno quere deixar ese precio, porque realmente o almorzo ten un custe, pois ten un custe, pero deixe de limitar, de poñer traviñas e cousas pequenas. Estamos aquí para que a ordenanza vaya a mellor feita posible. Igual que o do servicio, se queren bonificar, que nos parece ben, pois da igual, 2 máis servicios que coinciden no tempo e forma, 2 ou máis servicios, punto. Para que poñemos esta casuística apuntada? Non é necesario, é o único que estamos intentando decir, non. Pero aquí non se fala nada do almozo. É dicir, Que está especificado. nesta ordenanza falas algo do almozo. Estamos indo... Xa non... Bueno, pero Estamos- están relacionadas. Están relacionadas. Pero por que está relacionado? Si Porque- estamos preguntando por que tiña un custo dun €20 respecto ao euro das demás, vos explicades que é porque ten un tal, e despois nos vimos, sabemos Porque que incluímos todo. Ben, pero Acabo de sabemos que dicir. na outra ordenanza está especificado En que a outra? na siguiente. Pero que pongo? que se pode, as familias poden levar a A merenda merenda de ou ao casa. almozo da casa. Entón, se o pode levar, Non se lle cobra. non ten sentido, quer dizer, non Pero que- o poñas, pero que se o pode levar, Tende porque no ten chip, que... pero porque tende no chip da anterior ordenanza. É dicir, nós aquí poñemos un 20, non falamos, nin se incluye, falase textualmente que se incluye eso, por exemplo. Pero están relacionadas. Pero dixo vostede que era por esa Pero vamos a ver, preguntamos. pero xa está, porque sabemos nós, que podemos é incluir todo. Pero despois outros que non imos rebatir, que non vai sentar, pero todo. está rebatindo o asunto. Pero é que a pregunta foi, por que é un 20? Ustedes dixeron, é porque se dá ahora no para outra ordenanza, No, que vai é a relación con por esta. todo, non é só por eso. Bueno, por digan é por todo, non digan que é por almorzo, se foron vostedes o que dixeron. Só dixemos que era por Non, non, todo. di por almorzo, non dixeron é por todo. Como non? Non dixen que era polo custo que ten o servicio. Despois. É como decir, non, se tens unhas necesidades especiales, se tens que tomar celiaquía, cobras unhas 50. Pois estamos no mesmo grado. Quero dicir, é €1,20, é €1,20, pero sabemos que despois especifican a posibilidade de poder aportar. Entón, non está relacionado, simplemente dixemos por eso, porque especificaches que era cuestión da comunidade. Señor Blanco, si tal e como vostede di, está de acordo en parte con o que nós estamos dicindo, porque é o que estaban dicindo os meus compañeiros, creo que é de sentido común, ainda que o equipo de goberno non o ve. Será mellor arransalo agora? Non estamos especificando casuísticas tan determinadas, é simplemente sacar unha serie de, no artigo este quinto, sacar madrugadores e concilio e merendas, e despois, no outro, poñer o precio a todos igual. Simplemente, que será mellor que o fagamos agora aquí, que estamos todos reunidos e que é onde se debate, que non despois de modificar esta o precio a todos ordenanza. igual. Perdón? Por que temos que poñer o precio a todos igual? Porque o considera usted. Porque por las razones que non lo considero eu, bueno, por las razones que se aí expusemos. Nos consideramos que, por datos todos que temos, isto é unha proposta. Pero eu estou falando co señor Blanco e o argumentario que deu o señor Blanco, que é moi asustado, o que nós realmente pensamos, e ele falaba de que non se podía establecer na ordenanza todas as casuísticas. E nós non estamos pedindo que se establezcan todas as casuísticas. O que se estamos pedindo é que naquelas casuísticas que xa estamos vendo ahora, que non van ben, e que estamos no momento oportuno para poder modificarlo, se faga ahora, e que non se faga dentro de 3 meses ou 4 meses, porque a ordenanza adolece de algún tipo de cousa que non está ben. Vale? É simple, eu creo que ademais nos obriga, como conselleiros, poñer en coñecemento isto, porque o mellor a vostedes non se deron conta, que pode pasar, é que non estou dicindo que estén facendo todo mal, a ordenanza está bastante asustada, está bastante ben, ten esos puntos que nós creemos que non están asustados e que deberían modificarse. Que vostedes creen que está maravilloso? Pois
Para eso vamos a votar e cada un decidirá o que tal. Ahora, que nós temos o noso dereito, non temos que falar nin un personal técnico, ni con nada, que nós non é o noso traballo que é o Porque seu. vostede estaba poñendo en entredito No, eu non son... a valoración dos usuarios de algúns servicios. No, E nós non valoramos. no, señor, non tergiverses miñas palabras. Vale, xa Eu está. non puxen en entredito nada. Pasamos a Eu votación. puxen en entredito o que vostedes fan, non o que fan os demais. Non me veña con historias. Pasamos a votación. E xa fixemos modificacións de ordenanzas aquí para deixalas máis pulidas. Votos a favor? 6 votos. En contra? Ningún. Se observan. Voto abstencións? 7 abstencións. Aprobas a proposta de alcaldía.